Míster, aquí Javi Torres en directo na Galicia en Goles. Óscar, antes de nada, parabéns polo triunfo. Fainos unha valoración desta vitoria tan importante do Depor nun partido para ti moi lóxicamente moi especial. Era a primeira vez que dirixes o primeiro equipo e acadas este triunfo tan importante. Gracias. Sí, boas tardes a todos. Bueno, a verdad que é unha vitoria importante, sobre todo polos xogadores. Creo que bueno, un grupo moi forte, cunha mentalidade a nivel colectivo, pois eso, con moita fortaleza. Creo que hoxe se viu desde o principio que o equipo pois, bueno, pois, ten a capacidade de dominar os partidos, ten a capacidade bueno, pois de ser profundo. Bueno, creo que, sobre todo, eu creo que eu levo aquí 3 días, eu creo que sobre todo poñer en valor os xogadores, non? O ese grupo que está ahora aí, feliz pola vitoria e que ao final, bueno, pois, creo que tuveron unha actitude non só hoxe, non, sino durante toda a semana moi boa. Como decía, levo aquí 3 días, quero, bueno, pois ter un recoñecemento tamén evidentemente para o traballo que se fixo durante todos estos meses por Imanol e por Mario, que bueno, hai que poñelo en valor. E despois, bueno, pois, o traballo en 3 días a algún sempre lle dá, bueno, pois algún matiz, non? Pero o traballo estaba aí no grupo, non? Óscar, Fran Hermida en directo en Carrusel Deportivo Coruña, parabéns pola victoria. Quería preguntar, bueno, dúas cuestións. Unha, como viviches esos 10 minutos despois dese gol do Cartagena, donde aí sí que, bueno, entraron un pouquiño os nervios e afortunadamente o equipo volveu outra vez a dominar o partido? E quería preguntarte tamén polos cambios no descanso, no? Que tiña pinta de que eran problemas físicos e si podes dicir algo sobre o estado dos xogadores. Gracias. Sí, en primeiro lugar, bueno, nun partido de fútbol sempre é un pouco un carrusel de sensacións, non? De un pouco de palpar o que pasa, non? E cando ti estás pois 0-2, e pois 0-3, pois máis ou menos estás con certa tranquilidade no xogo, o equipo rival pois todo o contrario, cando hai pois ese gol, pois ao final cambia un pouco a enerxía que pasa dentro do campo, e esa enerxía pois convértese en que o Cartaxena pois ve a posibilidade de acercarse no marcador e dá un paso adiante e sigue atacando. Na segunda parte pois cambiou a estructura, na primeira parte pasou a xogar con dous dianteiros, co cual pois acumulaba moita xente na área, cada centro pois evidentemente había bueno, pois esa era susceptible de que houbera unha ocasión de gol, non? Por iso ao final pois cando se fai ese 1-3 cambia un pouco as sensacións do partido, bueno, pois esos 10 minutos, bueno, pois de estar pois seguro, ca confianza necesaria para defender nesa situación de área, e despois, bueno, pois sabíamos que a contra íbamos ter opcións, era cuestión un pouco de acertar nas contras que tivésemos, non? Ah, a segunda pregunta, os cambios no descanso, pois, bueno, Escudero tuvo un esguince de tobillo, bueno, pois estaba un pouco dolorido, unhas molestias no adutor de Ximo, pois tamén fixeron que no descanso creo que temos xogadores pois que estaban en disposición de aportar moito ao equipo tamén, bueno, pois, pois creo que optamos por facer o cambio con esas molestias, non? Hola Óscar, Jesús Sobrino, Radio Marca, enhoraboa pola vitoria. O troco de Pecharromán imagino que era porque nese momento estaban atacando moito pola súa banda esquerda ofensiva, non? Sí, a verdad que cando estás aí abaixo no banquillo e pensas en ter a Mella fresco para que nunha contra poida finiquitar o partido, pois tamén bueno, pois estás permitindo ao mellor ese ataque pola banda esquerda nosa, no, perdón, pola banda esquerda deles, e aí necesitábamos un pouco de frescura, un pouco de traballo defensivo, e, bueno, Pecha tamén para arriba é un xogador con calidade para chegar a portería contraria. En ese caso, pois o cambio de Mella foi un pouco por eso, non? Manter un pouco o traballo defensivo e ser capaz de seguir tendo posibilidades de contraatacar, non? A verdad que, bueno, minuto 70 ou 70 e algo que foi, pois, bueno, a condición física, pois evidentemente, pois condiciona un pouco o traballo, de aquela optamos por reforzar esa banda, non? Crees que con este resultado podes ter máis opcións de seguir no cargo? No, a ver, eu xa o dixen na previa, non? Eu estou a disposición do club, sei que ahora mañán ao chegar a Abegondo adestramos, bueno, pois estou encantado aquí, estou encantado no Fabril, estou encantado no que o club me pida, nese de aí, bueno, pois é un pouco a sensación que teño agora, non? Creo que estou satisfeito, sobre todo por poder aportar, non? Poder axudar para que para esos bueno, tres puntos importantes, para que toda esta xente que veu hoxe aquí ao Cartagonova, bueno, pois vexan e disfruten dunha victoria do club, bueno, pois creo que eso é importante, bueno, faime feliz ver a xente tan lonxe, pois disfrutar co seu equipo, non? Bueno, pero a carta de presentación é a mellor posible, non? Tres puntos, un partido plácidamente con superioridade durante a maior parte do tempo. A carta de presentación non pode ser mellor. Plácidamente, con un tres me acabas de preguntar pola sensación, non? Un nunca está plácido no, home, é certo que no desconto cando vas un 5, evidentemente, bueno, pois sabes, bueno, que o partido non se pode escapar, non? Pero no, solo a raíz do un 4 que foi casi xa no 89 prácticamente, cando, bueno, pois pensas, bueno, esto non se pode escapar, pero co un 3 tes sempre a atención porque, repito, calquer xogada o Cartaxena, bueno, pois creo que moveu ben as súas pezas na segunda parte para provocar moita xente na área, para que a través dos centros laterais foran capaces de xerarnos peligro, pero creo que tamén estuvemos ben nesa situación, non? Fixo bo partido Dani Barcia, amago ese o tema do gol, pero unha vez de novo outro partido máis, loitando e pugnando por Abegondo, que partidazo de Mella e Yeremay, xogadores que coñeces ben, non? É dicir, outra vez a Abegondo rescate. Sí, bueno, eu creo que foi un partidazo de todo o equipo, non? Creo que non me gustaría destacar a ningún porque creo que o que se viu no partido, con eses mini partidos que se producen polas situacións do marcador, pero creo que o que se viu no partido creo que foi un equipo en xeral a moi bo nivel, non? Creo que eso é poñer en valor, non? Non quero destacar a un por encima do outro porque creo que todos fixeron un gran partido e que ademais merecían facer ese gran partido, non? Vale, aí la última aí. La última. Óscar, nada, solo unha cuestión ao respecto da previa do partido. En que incidiches? Porque claro, tocouche coller o equipo con moi poucas sesións de traballo, pero a charla, a orientación que lle deches ao equipo para este partido, en que puxestes o acento? Bueno, sobre todo en que crecen no que fan, no que traballan, un grupo que traballa moito e que crecen no que fan e no propio grupo, non? Que creo que é unha gran fortaleza que ten este equipo, e que sobre todo que crecen neles e que tuvesen a confianza para, bueno, pois para mostrarse e para xogar, non? Creo que ao final, bueno, pois foron eles mismos e tuveron unha aportación moi boa, un ritmo alto de partido, e adaptáronse a diferentes situacións de partido, cando estaba o rival con 5-2-3, cando estaba en 4-4-2, bueno, creo que o partido que fixo, bueno, pois todo o equipo foi moi bo, non? E despois quería tamén, me trasladan do clube, non? Que están desbordados pola cantidad de xente que se achegou a Riazor a donar pois alimentos, produtos básicos para as víctimas bueno, pois do temporal da dana en Valencia. E, bueno, me gustaría a través bueno, pois desta rolda de prensa pois, agradecer, non? Sobre todo a toda a xente que se achega, que se está achegando a Riazor para esa recollida de produtos básicos que, bueno, creo que todos debemos estar solidarizados bueno, con esta catástrofe que tanto, bueno, pois, tanto mal fixo, non? En Valencia, non? Vale, gracias. Veña, gracias. Buenas tardes, míster. Buenas. Entiendo que el día más difícil desde que llegaste a esta sala de prensa, ¿no? Por primera vez. Sí, difícil de asimilar todo lo que ha pasado. Nos han superado, hemos estado mal desde el minuto uno hasta el 90 y pico. Y cuando estás mal en todo, pues lo normal es que pierdas. ¿Tienes la sensación de que el equipo ha tocado fondo hoy, que a peor no se puede ir? Por supuesto, tengo la sensación de que es imposible ir a peor. Imposible. Después de ver lo de hoy, solo podemos mejorar. No hay más. ¿Qué es lo que más te duele? Lo que más me duele todo. No solo el resultado, sino el cómo se produce el resultado, cómo he visto yo a mi equipo. He visto al equipo muy mal. Es la realidad, y ya no es el resultado solo, que duele el resultado, es el cómo se produce la sensación más que nada. El fútbol muchas veces, sí, el resultado por supuesto lo más importante, pero luego las sensaciones. Muchas veces ganas y las sensaciones no son buenas y te estoy más cerca de perder. Hoy las sensaciones han sido muy malas y lo normal es que pierdas. Y contra un equipo con estos jugadores, pues al final pasa lo que pasa. Supongo que al descanso, si hubieras podido, hubieras cambiado a muchos más futbolistas. Todos han sido por decisión técnica intentando buscar un revulsivo para ese segundo tiempo. No, Luis se ha roto. Luis tiene... Bueno, se ha roto. Creo que le ha dado un pinchazo, ha dicho, y lo hemos tenido que cambiar porque no podía seguir. ¿A qué te aferras? Bueno, pues a trabajar, me aferro a trabajar. Me aferro a que, a pesar de lo que hemos visto hoy, los jugadores quieren y tenemos que darle una vuelta a todo para mejorar. Y yo el primero, yo me pongo siempre el primero por delante, porque el máximo responsable soy yo, ¿vale? Que quede claro. Y yo soy el que tiene que sacar esto adelante, guiar a los jugadores y que todos demos un paso adelante. De todas formas, con todo lo que ha pasado en la primera parte y lo mal que ha estado el equipo, que ha podido encajar 3, 4 goles, ¿no? En la segunda parte es verdad que tiene mucha mala suerte, ¿no? Porque nada más empezar a encajar el tercero. Y luego sí que es verdad que se ha visto una cierta reacción, la entrada de Escriche, que hoy ha jugado sus mejores minutos, el Pocho, que ha estado muy bien, incluso Ríos Reina para mí ha hecho hoy muy buen partido, a diferencia de otros partidos, ¿no? En la segunda parte sí que ha habido un poco donde agarrarse, porque los dos últimos goles son consecuencia de que el equipo está jugando a la desesperada. Sí, totalmente de acuerdo. Tuvimos un arreón de unos 15, 20, 25 minutos muy buenos y los dos goles son consecuencia de lo que son. Aún así, esos dos goles no nos los pueden meter, porque las vigilancias no son buenas, es un córner a favor y el rechace tiene que estar más encima de su jugador. Entonces, no nos podemos quedar con que la reacción son 15, 20, 25 minutos. La reacción tiene que ser todo el partido y los dos goles que son consecuencia de que ya estábamos a la desesperada, pero no pueden venir igualmente. Hola, muy buenas, Jandro. Bueno, tras ya un mes y algo aquí en Cartagena, son 4 puntos de 21 posibles contigo en el banco. Y la pregunta al final pues duele, ¿no? Pero ¿te ves capacitado para dar un salto al equipo? Sí, por supuesto, por supuesto. Por eso estoy aquí. Sí, yo creo que la afición ha estado bien. Viendo lo que ha visto, ha estado muy bien. A la afición, nada, pues lo de siempre. Pedirles disculpas por lo que han visto y que intentaremos mejorar, intentaremos no, que vamos a mejorar, seguro, vamos a mejorar y que el equipo lo va a seguir dando todo porque a veces en el campo parece una cosa, pero luego es otra. Y la cabeza juega malas pasadas, yo creo que el equipo mentalmente no está bien y a la mínima lo pasamos mal. Entonces, es seguir, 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 entrenar, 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 trabajar, intentar darle la vuelta a la situación, que es complicada ahora mismo y todo lo vemos muy negro, por supuesto, pero ahora tenemos que descansar, que llevamos muchos partidos, muchos viajes, descansar y empezar la semana muy fuertes para ir a Málaga a intentar ganar, que es lo que nos va a sacar de esta situación.